una buena carrera y empecé, mi primera carrera de toda mi vida fue aquí, el Eiro, del 2022 creo. 2022, mi primera carrera fue aquí en Eiro, empecé a correr en ese año y tengo una mujer que es de aquí, de Cangas, de Morrazo, y mi suegro me dice, bueno, vamos a hacer una carrera y es más bonita que... Y vengo todos los años a correr a Leiro, porque es la carrera que cierra un poco la temporada y nada, nos reunimos aquí amigos y compañeros y venimos a pasar el día aquí y a disfrutar de esta bonita carrera. No, sí, eu estou preparado, esta non é a primeira que fago, e que levo muchísimas edicións, entonces fago a miña carrera 838, hoxe, tamén. Vou facer 77 anos, non é broma. E os todos da miña categoría quedaron no sofá, e así que, mira, eu fago unha carreira cada semana, entonces temos que vir a Ourense, Ribadavia, Vigo, onde haya carreira. Con un poquinho de calor este ano, quizás sea o ano que máis calor vamos ter aquí en Leiro, de todas as edicións que fixemos. Este ano pois cumprimos xa aquí 27 ou 28 anos, 20 esta carreira. Pero vamos, este ano vamos a ter un poquinho de calor. Me gusta moito que aumentou a inscripción, isto subiu a máis, e claro, tendo esta zona tan bonita como é aquí o Silveiral pois, oye, está moi ben. Estáse moi ben, porque aquí ao lado do río hai un ambiente chulísimo da xente, non? E o espacio natural tamén é moi bonito, entón disfrutamos dunha mañá en compañía dos colegas, maravilloso. A disfrutar de un día aquí pues, haciendo deporte y en este maravilloso paisaje. Venimos un grupito de unos 10, 12. Hace muchos años ya participamos, algunos siguió en la carrera participando año tras año y otros llevamos tiempo sin correr, pero ahora volvemos a ver cómo cambió la carrera. Vamos todos os anos, a verdad, facer esta carreira. Bueno, sempre fai moito calor, pero bueno, parece que ahora corre un pouco de fresco, a ver se despois nos acompaña o día igualmente. Aquí Leiro é unha clásica xa consolidada de moitos anos, un circuito bonito, un entorno bonito, e bueno, sempre xunta moita xente. Este ano creo que batiron o récord, que pasaron dos 640 ou 650 participantes. Ben, o sea, fai anos que non veño, pero este ano volví, a ver que tal vai. Que fai moito calor, entonces faixe así máis duro. Esta sí, fai pouco empecé a correr aquí con estes de Carballeño e de Lalín, bueno, estoy collendo gusto. Somos 6, 7, así, coa mesma camiseta,
E nada, a ver, facer un pouco de piña, depois comer algo por aquí e listo. Pareceme que é un recorrido moi chulo por aquí, por esta zona, e pois a disfrutalo. Y lo corro por primera vez porque nos hemos mudado hace 6 meses y nada, muy contenta de estar aquí y participar como amateur, pero bueno, sí. Será a miña cuarta participación aquí na carreira, bueno, xa levamos uns aniños aquí participando, bueno, pola entorna e tal, pois os compañeiros que somos todos da casa, pois é un día diferente aquí no verán, en que nos juntamos todos, aínda que esa xente de vacacións e tal, pero bueno, a xente sigue sendo asidua á proba. Vengo con mi prima a correr, vamos a acompañarla para darnos ánimos la una a la otra. Ella viene todos los años. Yo esta es la primera, me voy a estrenar. O terceiro ano que veño, e bueno, unha carreira que pasamos moita calor, pero que está moi ben. A verdade que o ambiente pois dá gusto, ves como incluso os nenos máis pequenos pois se apuntan a esta carreira que é unha pasada. Segunda vez que veño a carreira de Leiro, o ano pasado viñen a de 10, este ano vou probar na de 5 a ver que tal, porque vai bastante calor, pero o mellor desta carreira sempre o ambientazo, o ben organizada que está, ademais despois de tantísimos anos, penso que para moitos corredores da provincia de Ourense é pechar o calendario antes de marchar de vacacións.